Ola, chámome Manuel Pardo de la Vega e fun alcalde de Lugo entre 1897 e 1901. Aquí onde estamos parece que os romanos xa deixaran unha porta na muralla, pero na Baixa Idade Media os documentos mencionan unha porta nova, o cal debe querer dicir que a vella se pechou cando a cidade baixou de poboación despois da caída do Imperio Romano. A partir do século XII, Lugo volveu medrar, e foi daquela cando se fixo esta rúa nova, que viña cara aquí dende o Burgo concentrado ao redor da catedral. Sendo eu alcalde, encargueille ao arquitecto municipal Juan Álvarez de Mendoza a ampliación da porta medieval, cunha pequena oficina pro encargado de cobrar o imposto de consumos, que daquela gravaba os produtos que se vendían na cidade. En abril de 1900 estaban acabadas as obras desta porta tal como a vedes, pois desde entonces non se modificou. A bella Porta Nova era a saída de Lugo cara a Brigantium e a Coruña na antigüedade, na Idade Media e ata que se fixo a Porta de San Fernando no século XIX, que abriu a cidade para a nova estrada a Coruña. Aquí, ao carón dela, hai unha fiestra arqueolóxica con vestixios exhumados na nosa época. Amosa un anaco de paramento granítico datable na segunda metade da terceira centuria, con perpiaños trabados a agulla e tranqueiro, e unha inscrición romana.